Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de xoves, día 26 do mes de decembro, do mes de Nadal. Na recta final do ano, de 2024, imos a falarlles hoxe do que haberá este próximo domingo, Carreira Popular San Silvestre de Cerceda. Falaremos tamén de que o próximo día 1 de xaneiro haberá chocolate con churros nos campos da feira de Cerceda e da Silva. Tamén nos anticipamos a cabalgata de Reis do día 5 e despois novas que se produxeron nas últimas semanas son, por exemplo, a de que o estadio de fútbol o Roxo de Cerceda vai a ser campo de adestramentos para o Mundial 2030. E tamén, falando de campos de fútbol, van a comenzar en breve as obras no campo de fútbol do Outeiro na Silva. Tamén lembramos que para o ano que ven, o Día das Letras Galegas se dedicará ás cantareiras e á poesía popular oral personificado entre elas en dúas mulleres do noso concello. Deso falaremos tamén dos radares pedagóxicos na Silva, das clases de costura na Silva, que tamén remata o prazo para anotarse na xornada de mañán, da ITV de Turismos, do horario da piscina do ximnasio para o vindeiro festivo, víspera de festivo, día 31, que estará funcionando só pola mañán, e falaremos do programa de termalismo do Inserso, que estamos tamén nos últimos días para anotarse. En canto ao tempo, vamos a seguir con tempo seco e soleado, merced a ese anticiclón potente que temos instalado. Como decíamos, este domingo que ven terá lugar a primeira carreira San Silvestre Concello de Cerceda, día 29 de decembro, ás 11 da mañán, con saída no campo da feira de Cerceda. É unha carreira para toda a familia, unha carreira divertida, onde haberá trofeo para os tres primeiros nas categorías, na categoría absoluta. Despois tamén haberá trofeo para o mellor disfraz, agasallos para todos os nenos que participen e sorteo tamén o remate da carreira para todos. Hai tres categorías denominadas deste xeito. Para os máis pequenos, nados de 2015 a 2019, chámanse os silvestriños. Os asilvestrados son os nados entre os anos 2010 e 2014 e a categoría absoluta é para o resto, que ten unha distancia de 4,7 km. Toda a información e a inscripción poden facela a través da web CC Norte, Chip Norte, CC Norte, aí poderán facer a inscripción. Lembren que coa recollida dos rosais, que se farán o mismo día, se participa na Operación Kilo, depositando aí un donativo de alimentos non perecedoiros. Está organizado por OCR Cerceda, por Álvaro Sánchez. Lembren que tamén se encarga de organizar a Poseidon Reis, e evidentemente tamén patrocina e organiza directamente o Concello de Cerceda. Máis temas. O día 1 de xaneiro haberá chocolate con churros tanto en Cerceda como na Silva. O día 1 de xaneiro, primeiro día de ano, o Concello de Cerceda organiza unha degustación gratuita de chocolate con churros de 10 da mañán a 2 da tarde nos campos da feira de Cerceda e da Silva, de xeito gratuito. Para os que queran comenzar xa o ano con unha chocolatada de xeito dulce, lembren, día 1 de xaneiro, mércores, chocolate con churros nos campos da feira de Cerceda e da Silva de 10 da mañán a 2 da tarde. E tamén logo, máis adiante, o domingo 5 de xaneiro terá lugar a cabalgata de Reis. Xa dende as 4 da tarde van a percorrer os Reis Magos acompañados por Protección Civil e a Policía Local gran parte do concello. Logo ás 7:30 haberá recepción no Auditorio Municipal con chocolatada incluída. Todo preparado para a visita tamén dos Reis Magos. E como decíamos nos titulares, tivemos boas noticias nas últimas semanas, decir que a Coruña foi elexida unha das 11 sedes españolas no Mundial de Fútbol do ano 2030. É lo que conleva ademais que Cerceda xunto con Ferrol, Betanzos e Ordes sexan centros de base de adestramento para seleccións que van a disputar os seus encontros na sede da Coruña. Por lo tanto, eso que vai a facer, evidentemente, é que Cerceda pase xa as súas instalacións a ser, en este caso, de uso de unha selección xa internacional
das que aínda non se sabe, pero que pode ser selección de gran renome, a que dispute a fase previa ou a primeira fase do Mundial na Coruña e verían a adestrar o campo do Roxo. Seguindo a falar de campos de fútbol, xa van a comenzar en breve as obras de remodelación do campo de fútbol do Outeiro na Silva. Fai 3 semanas tiña lugar unha reunión entre os técnicos para dirimir e para decidir como serán xa, en este caso, o replanteamento das instalacións, da nova grada, dos novos vestuarios, novo terreo de xogo e unha posible ampliación das medidas do terreo de xogo. Nos recordamos como foi ese acto no que falamos con responsables do equipo do San Martiño, que é o que se encarga de xogar ali, Alejandro Vázquez, pero tamén falou Daniel Queijo, que ambos os dous son da directiva do San Martiño. Ali estiveron técnicos, promotores e autoridades, concelleiros, e tamén falou con o noso alcalde de Cerceda. Se che son sincera, botamos a vista atrás, creo que desde febrero do ano 2020, que xogamos aquí o último partido, pois vamos para 5 anos, entonces, bueno, é unha alegría, pois, polo menos que haxa movimento de novo aquí no Outeiro. Bueno, viñeches a comprobar un pouco, podemos escoitar que falabades de algunhas, de onde vai estar a grada, como vai a ser, últimos detalles, non? Estades participando neso? Sí, bueno, a ver, como realmente votamos aquí moitos anos, pois tamén queríamos dar a nosa opinión, pois intentar dicir un pouco o que necesitamos, como pode estar mellor unha cousa ou outra. É o día de vir aquí e de, pois, polo menos deixar as cousas claras unha vez que se empece, pois, que se fagan as cousas como hai que facelas e ben. Bueno, agora falamos desa ilusión que falabas antes, por fin se vai a facer, que che parece, como vai a quedar? Que te están... Bueno, a ver, as cousas sempre hai que velas feitas, non? Pero despois de todo, vamos a ver, estas instalacións estaban xa moi vellas, o campo xa a duras penas aguantaba, porque agora temos 2 equipos, aguantaba 2 partidos seguidos. Para mí, bueno, o máis importante é volver aquí, porque creo que para o pueblo é boa cousa que o equipo volva a xogar aquí. Levamos 5 anos fora, económicamente notase moito, sobre todo cando a xente non ven os partidos, porque costalle desplazarse. A verdade é que con ilusión volver, polo menos pisar outra vez aquí estes terrenos. Bueno, pisalos e ademais con grada nova, vestuario novo, terreo de xogo novo e incluso a posibilidade de ampliar un pouco o campo. Sí, eso é o que estamos falando, de darlle, a ver se hai posibilidade de darlle algúns metros máis, porque é un campo pequeno, é un campo pequeniño, que antigamente a nós estas dimensións facíasenos moi boas porque competíamos moi ben en campos pequenos. Pero bueno, ahora últimamente os rapazos novos queren xogar máis o balón e xa piden algo, piden máis espacio. Sí, estamos acostumbrados ahora a xogar no Roxo, que é un campo extremadamente grande comparado con este. E todo o que se poida ganar aquí, pois 2-3 metros ancho e 5 ao largo, pois creo que se vai a notar tamén. Neste campo xogou e quere in situ ver como vai a quedar. Por fin se vai a comenzar este campo. Efectivamente, neste campo xoguei e o certo é que naquela zona era moi brañento. Sei no de boa tinta e, polo tanto, son coñecedor das necesidades que tiña esta instalación, non? Debido a iso, nós tratamos no seu día de arrancar un compromiso por parte da Deputación Provincial da Coruña de financiamento dunha subvención nominativa para darlle adiante unha actuación como a que imos facer aquí. Aprobouse en pleno, se non me equivoco, no ano 2022. A partir de aí, pois, houve un proceso no cal houve que ter toda a documentación requerida en orde para poder firmar o convenio coa Deputación Provincial da Coruña. Esa firma produciuse, se non me equivoco, en torno a marzo do 2023 e despois ainda houve que consignar a parte que lle tocaba ao Concello e finalmente facer unha revisión de prezos, porque lóxicamente os proxectos, cando pasa un tempo, van aumentando no prezo. De feito, nun principio a Deputación Provincial da Coruña iba a financiar un 80%, finalmente dun proxecto que co IVA son 468.000 euros aproximadamente, ven financiando 277.000, o cal ven sendo 59% da contía. O certo é que a actuación que se vai facer aquí principalmente leva 3 bloques: as gradas,
que van a ter tamén nesa construción de formigón aseos vestiarios tanto para os árbitros como para os equipos de fútbol, unha sala, o propio almacén e a cantina. Tamén a parte do campo de fútbol, lóxicamente ten que facerse unha drenaxe para que corran as augas subterráneas cara a fora do que ven a ser o terreo de xogo, e que dese modo pois que se poida xogar nunhas mellores condicións, e despois a parte que vai vencellada á iluminación. Lóxicamente pois hai que mellorar a iluminación, vanse instalar 4 torretas, é un proxecto de moitísima importancia. Quero dicir, nun principio estamos falando de preto de 500.000 euros. É certo que pode chamar a atención o gran nivel de investimento que para este mandato se está planteando nos campos do fútbol, porque non só estamos falando deste, senón tamén un proxecto de 180.000 euros no campo de fútbol do Rodís, na Baixa do Rodís, e despois tamén temos xa comprometida por parte da Deputación Provincial da Coruña unha obra que neste caso case é un suministro de máis de 300.000 euros para o cambio do firme, do céspede artificial do anexo do Roxo. Aí no Roxo tamén estamos comezando agora coa instalación dunha nova iluminación para que mellore xa ese eido, e posteriormente faremos, como decía, unha vez que estea certificada esta obra, esa que é a do cambio do céspede artificial no Roxo, que ven a ser pois o peche dese círculo, non? De que haxa uns estadios e uns campos de fútbol á altura do que as parroquias demandan e do que o orgullo colectivo demanda. Hai que darse conta de que aquí xogan equipos que lóxicamente teñen unha atracción social dentro do que é a súa zona de influencia, dentro do que é a súa parroquia, e ese impulso inversor que estamos levando a cabo neste mandato o que busca é que nas próximas décadas, pero estou falando dentro dun horizonte 2050-2060, o que haxa que facer principalmente ao marxe de determinadas medidas que se teñen que tomar en certos momentos, sexa o mantemento. Fixarse xa no mantemento nas próximas décadas, e dai a importancia de investir neste momento. Unha vez que quede investido, pois quedarán unhas instalacións, creo que como Cerceda e as súas distintas parroquias e os seus distintos equipos merecen. Haberá que facer lóxicamente uso delas, son instalacións municipais, e nese sentido están orientadas ao uso de todas as veciñas, de todos os veciños e daquela xente que quere poñer en práctica o fútbol, e a partir de aí manter todo o preexistente, que ese vai ser o horizonte de cara ao futuro, non? E xa falo dun futuro pensando xa pasado o mediado século XXI. Bueno, xa para rematar, volvendo a este campo outra vez, a xente que nos está escoitando, sobre todo os aficionados, xogadores, querrán saber cando poden dispoñer xa del, máis ou menos. Bueno, normalmente unha obra deste tipo, unha vez que se fai unha ata de replanteo, podes esperar que en medio ano, aproximadamente, iso por norma. Non podo comprometerme a que sexa así, eu creo que si vai ser así. É certo que sempre xurden imponderables, poden xurdir imponderables que nun determinado momento pois que retrasen a execución dunha obra. Vamos a agardar que así non sexa, desde logo nós vamos a empuxar en todas as cuestións. É certo que nada vai según o libro, moitas cuestións pois van xurdindo, é de esperar que haxa imprevistos, porque adoita pasar, non? Nunha obra de máis de 400.000 euros, con todas as unidades de obra que ten, sempre pode xurdir algún imprevisto, pero nós estaremos aí para empurrar e para impulsar estes investimentos o antes posible, tanto este como outro. Sempre tratamos de facelo o antes posible, porque canto antes se pasa a páxina, antes entramos nun novo escenario e antes planificamos cousas novas. O que queremos é avanzar sempre, e nese sentido a celeridade é unha parte importante. Unha celeridade que se veu comprometida por todas esas cuestións de tramitación que citei ao principio, non? O feito de arrancar un compromiso, a aprobalo en pleno, despois posteriormente ter a documentación como é debido, que se volva a aprobar en pleno por parte da Deputación Provincial da Coruña, e despois esa revisión de prezos, que fixo que un proxecto que partía de 300 e pico mil euros acabara ubicándose preto dos 500.000, foi finalmente contratado en 468.000 euros. Pero nós sempre pensamos a largo plazo. A democracia de mercado adoita caer no cortoplacismo, pero o noso pensamento é a largo plazo facer os investimentos neste mandato e posteriormente poder manter os campos de fútbol, e xa centrarnos tamén en investir noutras cuestións que sen dúbida teñen necesidade e sen dúbida nos van a permitir seguir mellorando o Concello. Cambiamos totalmente de tema. Outra noticia que saltaba a finais de ano é que Cerceda vai a ter protagonismo no Día das Letras Galegas do ano que ven. As Letras Galegas do 2025, a Real Academia Galega anunciou quen recibirá a homenaxe como parte do Día das Letras Galegas no próximo ano, que serán, como sempre, o 17 de maio. Se dedicará ás cantareiras e á poesía popular oral. O homenaxe estará personificado en 6 mulleres galegas creadoras e transmisoras da arte e da beleza, entre elas a Adolfina e Rosa Casas Rama, de Cerceda.
Tamén estará Eva Castiñeira de Muxía, as pandereteiras de Mens, Prudencia Garrido, a Meigende, Asunción Garrido a Meigende e Manuela Lema Vilar, de Malpica de Bergantiños. O que nos toca a nós, Adolfina e Rosa Casás, dúas mulleres que naceron na Vila da Igrexa, en Cerceda, tía e sobriña, recibirán este merecido recoñecemento pola súa contribución á cultura galega, transmitindo unha tradición centenaria a través da súa música. Hai que decir que se conta con moito material para lembrar a súa obra, como que difundiu o seu neto de Rosa, Ricardo Casas, en algunhas das súas 32 grabacións de Adolfina e de Rosa que recolleu e transcribiu Dorothy Subor, a musicóloga que percorreu Galicia a finais dos anos 70 xunto con Antón Santamarina para recopilar 1800 melodías e textos do repertorio popular galego. Esas 32 grabacións están dispoñibles no Museo do Pobo Galego para calquera persoa interesado en escoitalas. Máis temas, a tablilla, despois da recta na tablilla no cruce, vai haber 2 radares pedagóxicos ali. Un radar pedagóxico que é un dispositivo diseñado para amosar a velocidade dos vehículos en tempo real. O seu obxectivo é de concienciar os condutores sobre o comportamento e fomentar unha condución máis segura. De momento non se poñerán multas. A recta da tablilla é un dos puntos de maior perigosidade da contorna e unha actuación que se produce despois da reunión que mantiveron o alcalde de Cerceda e o alcalde de Tordolla ca subdelegada do goberno. Nesa reunión expresaron a súa preocupación por a cantidade de accidentes moi graves que se produxeron nese recta ao final ao longo do tempo. Se pretende con estes radares pedagóxicos, pois intentar concienciar a poboación. Máis temas, falamos das clases de costura na Silva, porque mañán é o último día para poder anotarse as clases de costura na Silva que van a comenzar xa o día 8 de xaneiro. As clases van a ser luns e mércores pola tarde, de 3:30 a 5:30 na antigua Escola Unitaria da Silva. Mañán é o último día para inscribirse, poden facelo no rexistro do Concello, na planta baixa ou pola sede electrónica, na páxina web do Concello, www.cerceda.org. O precio é de 12 euros para os menores de 12 anos e 17 euros para os maiores de 12 anos. A ITV de Turismos vai a estar os días 20, 21 e 22 de xaneiro en Cerceda. Se vostede quere pasar a revisión do seu turismo, pode facelo en Cerceda os días 20, 21 e 22 de xaneiro, no Acevedo, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Para pedir cita poden chamar ao 981 92 80 80 ou na web www.citv.com. Recordamos que as vísperas de festivos, o concreto o próximo martes día 31, a piscina climatizada e o ximnasio municipal que está parello a esa instalación van a abrir só de mañán, de 9 da mañán a 3 da tarde. O día 31 estará aberta a piscina climatizada e o ximnasio municipal. Máis temas da actualidade. Falamos do termalismo do Inserso, porque o Inserso abriu o plazo para solicitar plazas no programa de termalismo correspondente ao turno de febreiro a agosto, que é o primeiro turno. O plazo vai a rematar para este primeiro turno xa o día 9 de xaneiro, así que deben darse prisa os que queiran ir no primeiro turno do programa de termalismo do Inserso. O segundo turno, que xa sería de agosto en adiante, o plazo remataría o 15 de maio. Un programa que busca ofrecer tratamentos preventivos e rehabilitacións ás persoas maiores. Conta con unha oferta de máis de 197.000 plazas e 84 balnearios. Decir que as plazas xa se poden solicitar, se lle comunicou a todos aqueles que sexan susceptibles de ir por carta. Aí, a partir de aí xa se poden informar. Lembren que o Inserso insiste en que hai moitas máis plazas que nas anteriores edicións. Unha duración que teñe este programa é de 10 días, 9 noites, e os precios varían entre os 302 euros e os 453 euros, dependendo do balneario ou a provincia que leva todo incluído. Se alguén quere solicitala ou que lle axuden a facelo, pode utilizar os servicios sociais do Concello de Cerceda. Están na terceira planta do Concello ou, se queren, poden pedir cita no teléfono 981 68 60 68 polas mañanas.
Rematamos co tempo. Galicia vai a estar mañán baixo influencia anticiclónica con circulación de ventos do leste. Deste xeito agardamos mañán algunha bretema en zonas do interior que van a deixar paso a poucas nubes. O sol será máis protagonista. As temperaturas non experimentarán cambios ou descenderán lixeiramente as mínimas. Os ventos sopran de compoñente, como decíamos, leste e serán frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañá voltamos. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Despois tendo a xornada, moi boas tardes. Adeus.